E hoxe falamos dese mercado templario do Burgo de Faro que dende o pasado mércores e ata o domingo é a edición máis longa da historia do certame, pois está a atraer moitísima xente, seguramente hoxe a fin de semana, aproveitando que moita xente pois ten máis tempo libre, vai ser así tamén. Héctor Pérez é a persoa que está detrás de a organización que se encarga de organizar este tipo de eventos, un experto, leva moitos anos e nos vai a chegar un poquinho máis aos intríngules, ás interioridades, como se organiza un evento tan exitoso como este. Señor Pérez, que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde, como estamos? Antes que nada, grazas por atender a chamada Radio Culleredó. Dá moito traballo isto de montar un evento así tan multitudinario, non? Bueno, dá traballo, pero como levamos preparando isto como 6, 7 meses, leva de preparación, tampouco é moi saturado, porque levamos moito tempo, levamos moitos meses de preparación, entonces non collemos todo de golpe, porrazo, entonces, bueno, dá tempo a facelo ben, facer os seus tempos, bueno, a verdad que o Concello tamén nos pon as cousas bastante fáciles, entón, pois, levase de maneira liviana, o ser xa bastantes anos que levamos a facendo o mismo, pois, bueno, non, home, sempre hai alguna sorpresa, alguna cosa que gestionar de última hora, pero, bueno, vaise levando, non hai queixa. Acaba de decir vostede precisamente o tema de facer o mismo, pero é que sempre sorprende, é dicir, en que sabemos un pouco o que vai haber, pero sempre hai ese gusto por ir e disfrutar da festa. Que ten este tipo de eventos, de espectáculos, porque en certo modo son espectáculos, para que a xente, pois, ano tras ano volva tamén, pois, en tanto número, non? Bueno, o mercado do Burgo ahora mismo é dos 10 máis importantes que hai en España precisamente pola cantidad de animación e os presupostos que hai en grupos de música e animación. Eso é o máis difícil logo de propoñer a hora de facer a proposta, porque non podes... O único grupo que mantemos ano a ano é Troula, o espectáculo de Errantes, que sempre ven os sábados ás 11 ou ás 12 da noite, é o único que mantemos sempre todos os anos por tradición xa. Pero polo demais, claro, son moitísimos grupos que tens que renovar, que tens que cambiar, non podes traer os mismos. Bueno, tamén os brinqueiros de Betanzos, me estou mintindo, os brinqueiros de Betanzos tamén sempre son como da familia e non concebimos un ano sin eles tamén. Pero do resto todo, de todas as compañías de teatro, de todas as compañías de animación, grupos de música, sempre temos que variar, claro, non vamos a hacer todos os anos os mismos. E como che decía, a Feira Medieval de Oburgo, a Feira Templaria de Oburgo, é das vez máis importantes de España precisamente pola cantidad de animación e teatro de calle que ten, e músicos que ten. É desorbitado, a verdad que é desorbitado, ven xente de toda Galicia a ver isto, precisamente por eso, porque quedas ca boca aberta desde que entras hasta que sales. Aparte que o emplazamento non se pode esconder, é moi especial. É unha zona moi boa, sobre todo para esta fin de semana que dá tanta calor. Aquí hai unha brisiña que corre debaixo das árboles, aquí ao lado da ría, que se está de maravilla, estáse fresquiño, estáse moi ben, a verdad que é un entorno maravilloso e que se está divinamente, a verdad. Decía vostede antes, bueno, que sempre traemos cousas novas, traemos actuacións diferentes para ir cambiando. Como se pode innovar un éxito como este? Porque é moi difícil, cada ano o listón está un poquinho máis alto, non? E hai que subirlo, non? Porque cada ano hai que intentar invertir un pouquinho máis, hai que intentar mellorar as cousas, como che comentaba, intentar gestionar millor os problemas, as cousas que salgan de última hora e telas en cuenta para o ano seguinte, para cando salgan, pois xa sabes como actuar rapidamente, non? Este ano tamén temos a sorpresa de esta noite, veñen os mojinos escocíos ás 11 da noite, e, bueno, pois eso, intentar, pois, como dis ti, subir o listón e xestionado da mellor maneira posible e manter a subida ano a ano, que sempre vaya subindo para mantelo entre os 10 millores de España e ir subindo esperemos que algún día acabe sendo un dos millores 5 de España. Decía un o concelleiro de dinamización de festas aquí na emisora que, bueno, tiñan ao principio, decían, bueno, vamos a aumentar a ver se podemos aumentar as xornadas, pero claro, non as tiñan todas consigo, porque decían, claro, mércores pola tarde, medio da semana, e ao final moita xente igual, non? O miércoles a tope estaba de xente. Eu tampouco me imaginei que fora a ver tanta xente, e a verdad que como se fora como un sábado, non, pero como se fora un viernes,
bastante xente, sí. E que diría vostede a xente que aínda non coñece o mercado templario de Burgo de Faro? Que destaca, que lles gusta máis a vostede, aunque supoño que lle gustarán todas as cosas, como os fillos, non? Todo o que é da organización e ven de esas ideas que saen para poder organizar, lle gustarán todas as cousas, pero destacaría algún en especial para a xente que aínda non asistiu? Mira, as propostas a nosa proposta está todo moi volcado no espectáculo de calle, nos espectáculos que hai, aparte de hai unha campa de 1.500 metros cuadrados de shows infantiles totalmente gratuitos para os pequenos, as actuacións que hai desde as 11 da mañá hasta as 12 da noite sin parar, é unha auténtica pasada. Xa o coñece casi todo o mundo, porque xa todo o mundo o que ven, o que asiste, porque xa estuvo anos anteriores e volve. Normalmente é eso. O que veña vai pasar o mismo, po ano seguinte vai volver, porque de verdad que quedas ca boca aberta desde que entras hasta que sales do mercado. É espectacular. Héctor, e cando rematan vostedes este tipo de espectáculos con o sinfín de actividades e eventos bueno, pues en esta línea, non, que hai pola comarca, lles dá tempo a descansar algo? Bueno, nos traballamos por toda España. Nos ahora acabamos aquí e vamos para Irún, facer un festival romano que facemos en Irún, que tamén le vamos a nos facendo. A verdad que hasta que acaba a campaña de Navidad estamos sempre traballando a tope, que é a nosa vida, non? Para o que traballamos, para darlle color aos concellos e darlle alegría aos veciños de todos os lados de España, de donde podamos traballar, claro. A eso nos dedicamos. Decía vostede, pues, un espectáculo en Irún máis orientado ao mundo romano. Que ten a historia e o pasado que enamora tanto os asistentes ao público? Bueno, eu creo que últimamente sí que nos fijamos de donde vimos, sai, empeza a ver, sempre hubo, pero ahora ao mellor moito máis, curiosidade de como eran as nosas culturas antes, como eran as nosas tradicións antes, e ao mellor, pues ahora, cando se exalta un pouco eso, pues bueno, pues trae curiosidade, trae, bueno, ganas de coñecer esas cousas, eso é curioso, non? Pois estamos seguros que esta fin de semana que a xente pois seguramente terá un poquinho máis de tempo, non tanto traballo para poder acudir, e acudirán especialmente entre hoxe mañá con esa pois mestura de actividades que vai haber en Culleredo, pois van a encher o paseo marítimo e ese mercado templario do Burgo de Faro e a, bueno, pois a persoa que está detrás, a cabeza pensante para organizar e que sexa un éxito é Héctor Pérez, que ha tido a amabilidade de acompañarnos en este momento aquí na radio para animarnos aos que faltan, que non perdan o mercado e que asistan esta fin de semana. Héctor Pérez, moita sorte, moito éxito, moitas grazas. Moitas grazas a vos.